Esta proba enmárcase dentro de tres obxectivos fundamentais: a visibilización do dano cerebral adquirido das familias e das persoas que sofren esta multidiscapacidade ou pluridiscapacidade. O segundo obxectivo enmárcase dentro todo o que ten que ver cos hábitos de vida saudable a través do deporte inclusivo, para que as persoas con dano cerebral adquirido que van participar nesta proba, nesta travesía, poden facer o mesmo que as persoas sen dano cerebral, cada un cas súas capacidades, cas capacidades conservadas, e a partir de aí poder tamén disfrutar do lecer do tempo libre a través do deporte. Teríamos un terceiro obxectivo: as persoas con discapacidade, as persoas con dano cerebral tenen dereito a disfrutar de espacios inclusivos do mesmo xeito co resto da cidadanía que non ten ningún tipo de discapacidade e, por suposto, non ten dano cerebral adquirido. Mejoré mucho, no sabía nadar, por eso es una experiencia para mí doble, ¿verdad? Doblemente feliz, porque aparte de aprender a nadar, muchas cosas puedo hacer, como técnicas de flotabilidad, de relajación, de nadar propiamente dicho, y no sé, es fantástico. Aquí se trata de nadar hasta que un disfruta. Si en calquer momento o nadador decide que xa ten dabondo, pode irse retirando e salir, que o reto xa está conseguido. Solo con estar aquí e botarse na auga xa está logrado. E logo hai outra parte da natación que son as brazadas solidarias. Disfrutar, compartir, estar máis pendiente do que está ao lado túa que de ti mesmo. Eso é moi gratificante tamén. O deporte me parece que é unha fonte real de inclusión, porque aquí estamos todos, o mar vai nos a tratar a todos igual, o mar inclúyenos ou acéptanos a todos por igual, e creo que é un espazo de convivencia. O deporte debería facer máis probas inclusivas. Hai algún usuario que xa fixo esta travesía algún ano anterior e como que perfecciona as técnicas, e hai algúns que sí que empezaron este ano de novo e bueno, sí que se lles viu moita mellora. O primeiro obxectivo era entrar en auga e non ter medo á auga, e agora que fagan un largo para eles e para nós como terapeutas sí que é un gran logro, e para eles ten que ser unha satisfacción enorme.